UCO entra na sede do Partido Socialista en busca de documentos e arquivos relacionados cunha suposta trama que pagaba a xente para desactivar as causas abertas contra os socialistas e contra o goberno en sede xudicial. Os axentes tamén entraron nos domicilios dos exdirixentes socialistas Santos Cerdán e Gaspar Zarrías e do empresario Javier Pérez Dolcet. Que tal? Moi boas tardes. O xuíz Pedraz acaba de imputar a xerente do PSOE. A de hoxe foi unha mañá frenética en Madrid, coas miradas ademais postas en Roma. Alí comparecía Pedro Sánchez ante a prensa. O presidente admite a gravidade dos feitos, pero descarta convocar eleccións. Pero es que yo no puedo convocar elecciones por interés partidista. Tengo que convocar elecciones por el interés general de los ciudadanos y ciudadanas. Non hai polo momento eleccións e mantense o apoio a Zapatero. Toda la colaboración con la justicia, todo el respeto a la presunción de inocencia del presidente Zapatero y todo mi apoyo al presidente Zapatero. Alberto Núñez Feijóo pide eleccións, di que a situación é agónica e de extrema gravidade. No queda más remedio que darle la palabra a los españoles de forma inmediata. No podemos más. Pero Sánchez mantén o apoio dos seus socios, entre eles o do Bloque Nacionalista Galego. Din que a liña vermella é que se confirme o financiamento irregular do Partido Socialista. Si iniciara un proceso judicial en este sentido, hubiera pruebas y sobre todo una sentencia firme, nosotros pediríamos elecciones. Alfonso Rueda cree que Sánchez vive nunha realidade paralela e pregúntase quen toma decisións no goberno. É o día a día dun goberno que non está gobernando. Eu me pregunto agora mesmo quen está ao timón das grandes decisións que se teñen que tomar dentro do goberno central e que nos afectan a todas as comunidades autónomas e, por tanto, tamén afectan aos galegos. Sánchez é hoxe noticia porque todos esperaban a súa reacción ante a intervención da UCO en Ferraz. O presidente seguía as noticias dende Roma, onde tivo unha audiencia co Papa León XIV. Foi unha xuntanza de 45 minutos marcada pola cordialidade en a que conversaron sobre a visita que vai realizar o pontífice nuns días a España, visita que retransmitiremos aquí na Televisión de Galicia. Os usuarios de Renfe empezaron a mañá con atrasos na estación de Vigo. Unha avaría na catenaria en Redondela interrompía a circulación dos trens entre a cidade olívica e Pontevedra. E nos deportes hoxe pode ser un día histórico para todo un barrio da capital de España. O Raio xoga a súa primeira final europea. En xogo está a coroa da Conference League que pode recabar en Vallecas se son quen de gañarlle esta noite o Crystal Palace. Gran final en Leipzig, Alemania. E hoxe é un día que tamén pode pasar a historia, pero da meteoroloxía, porque temos temperaturas nunca vistas en maio. Calquera punto de Galicia pode chegar aos 30 graus, 35 na Conca do Miño. Pero ollo que na Mariña Lucense tamén se activa un aviso pola calor, algo que nunca acontecera ata este 27 de maio. Como dicimos, temperaturas propias da canícola e risco de trebóns no interior con aviso en zonas de Lugo e de Ourense. Os axentes da UCO irromperon esta mañá na sede do PSOE en Ferraz, buscaban información sobre a causa que leva o xuíz na Audiencia Nacional contra Leire Díez, a chamada fontaneira do PSOE. O xuíz Santiago Pedraz investiga unha trama para desacreditar a xuíces, fiscais e mandos policiais e desestabilizar causas xudiciais que afecten o goberno de Sánchez e o Partido Socialista. Pedraz imputa formalmente a actual xerente do partido. Imputación formal, a actual xerente do partido. Foi unha mañá con moito movimento en Ferraz. En canto se soubo que os axentes da UCO estaban na sede do PSOE, os xornalistas achegáronse para seguir as súas pesquisas. Arestora, esta é a imaxe da sede socialista. Imos estar moi atentos a calquera movimento que poida engadir información. Pedro Sánchez admite a gravidade das investigacións xudiciais que o rodean, pero non se move, di que non vai actuar con criterios partidistas e pecha a porta a convocar eleccións. Os rexistros da UCO pillaron o Javier en Italia, en Roma. Sí, houbo ata 4 preguntas consecutivas relacionadas co tema. O presidente reiterou o apoio a José Luis Rodríguez Zapatero e pediu respetar a presunción de inocencia. Tamén admitiu que a entrada da UCO na sede socialista de Ferraz
é unha situación grave, aínda que sinalou que non era un rexistro, senón un requerimento e que, en todo caso, a súa posición é de colaboración coa xustiza. Sánchez descartou adiantar eleccións e advertiu de que se aparecen novos comportamentos irregulares actuará, dixo, con contundencia. No puedo convocar elecciones por interés partidista. Aos que exixen eleccións, Sánchez pídelles paciencia, mantén a folla de ruta e aguanta a presión política e xudicial. Y ya veremos en qué acaban. Espertou en Roma coa noticia da entrada dos axentes da UCO na sede do PSOE. Somos un partido que no tiene nada que esconder. O xuíz investiga a xerente polo presunto financiamento da trama Leide. Si hay, en fin, comportamientos irregulares, nuevos me refiero, pues actuaremos con la misma contundencia que hemos actuado antes. Avisa e non lle resta importancia a investigación, pero non se sinte cuestionado. No impugnan en absoluto lo que está haciendo el Gobierno de España. Ofrece total colaboración coa xustiza e volve saír en defensa de Zapatero. Y todo mi apoyo al presidente Zapatero. No veo elementos en los que ahora mismo se pueda hacer un cambio de posición por parte ni del Partido Socialista ni del Gobierno. Pecha filas co expresidente e ironiza sobre a presión de Pajeu González para que lle dé a palabra aos cidadáns. Porque es consciente de que voy a tener una mayor mayoría parlamentaria en el Gobierno y en el Congreso para poder gobernar de manera mucho más tranquila. Y yo se lo agradezco. Os dous lembralles o que di o artigo 68.4 da Constitución. Y si la Constitución dice que son 4 años la duración de una legislatura, pues son 4 años. Os axentes da UCO entraron en Ferraz pouco antes das 10 da mañá e aínda seguen dentro da sede dos socialistas. É unha investigación que sobresaltaba as bases do Partido Socialista. Alberto. Sí, hai moita expectación nesa sede de Ferraz. A esta hora sabemos que os axentes buscan documentación sobre posibles pagos do Partido Socialista para tentar desacreditar as causas en marcha que lle afectan o entorno do presidente do Goberno. Precisamente no auto o xuíz sitúa o inicio da trama en abril do 24, cando se soubo da imputación de Begoña Gómez e o presidente pediu 5 días de reflexión. Ademais, o xuíz apunta á cúpula do Partido Socialista coa imputación, a investigación formal da xerente Ana María Fuente. O que o xuíz da Audiencia Nacional investiga agora é unha trama para desestabilizar procedementos xudiciais que afectaban ao PSOE ou ao Goberno e sitúa o seu comezo coa carta aos cidadáns de Pedro Sánchez tras a imputación de Begoña Gómez. Neses días ponse en marcha unha operación coordinada por Santos Cerdán e executada por Leire Díaz. Esta, nunha conversa co fiscal Ignacio Estampa, presentábase como que yo soy la persona que ha puesto el PSOE a ver qué había detrás de todo esto. Nesa conversa, Leire Díaz, alcumada como a fontaneira do PSOE, recoñecía ser a man dereita de Santos Cerdán. Tamén traballou con Gaspar Zarrías, ex vicepresidente de Andalucía. A cuarta persoa é o empresario Pérez Dolcet, colaborador de Díaz. Todos imputados. Tamén a xerente do PSOE, Ana María Fuentes. O xuíz quere saber se dende o partido se financiou a trama para desacreditar a policías, fiscais ou magistrados. Una cloaca aquí. No sé si la habrá o no la habrá. No sé si la habrá o no la habrá, pero desde luego que esta señora forme parte de ella, no. Membros da UCO tamén registraron vivendas de Gaspar Zarrías, Santos Cerdán e Pérez Dolcet. No auto, o xuíz tamén se refire a Juan Manuel Serrano, que fora presidente de Correos, e a Juan Francisco Serrano, número 2 de Cerdán na Secretaría de Organización do PSOE. Sinala o xuíz que aparecen indicios de colaboración cos investigados, pero que aínda non é momento de concretar a súa responsabilidade penal. O Partido Socialista está cercado nestes momentos por varias causas xudiciais. O caso Coldo, que investiga o cobro de comisións na adxudicación de contratos públicos durante a pandemia. Por financiamento irregular está imputado Santos Cerdán, que sustituiu a Ábalos na Secretaría de Organización. A muller do presidente, Begoña Gómez, está sendo investigada por tráfico de influencias e corrupción nos negocios. O irmán do propio presidente, David Sánchez, por acceder presuntamente a unha praza na Deputación
Deputación de Badaxoz deseñada a súa medida. A Xustiza investiga tamén o expresidente, xa o saben, Zapatero é o último dos casos que estourou como líder, suposto líder dunha organización criminal, tráfico de influencias e falsidade en documento público. Pero o líder da oposición é insostible esta situación, é agónica, segundo Alberto Núñez Feijóo, e pide convocatoria de eleccións. Estamos en unha situación agónica. O líder da oposición entraba este mércores no Congreso pedindo eleccións. No queda máis remedio que darle la palabra a los españoles de forma inmediata. No podemos máis. Pero como Sánchez non estaba presente para atender a súa petición, Feijóo volveu a apelar aos socios. Están apoyando a un gobierno que apesta. Presión nos corredores e tamén no hemiciclo. Co presidente no Vaticano, Carlos Cuerpo, o número 2 do goberno, tivo que facerse cargo da defensa do Executivo fronte ás acusacións de corrupción. Tolerancia cero ante cualquier tipo de actitud o comportamiento irregular o ilegal respecto a los procesos judiciales, incluyendo también, por supuesto, el respeto a la presunción de inocencia. O PP saiu en tromba contra Cuerpo. Márchense ya. Zapatero era lo más parecido a Jack Sparrow y Ferraz era la perla negra. Señor vicepresidente, primero cuando quiera. Este diálogo es absurdo, presidenta. Doy la pregunta por contestada. Os socios do Goberno admiten que a situación é moi delicada, pero manteñen o seu apoio ao Executivo. Polo de agora non hai números que poidan saír para prosperar unha eventual moción de censura. ¿No se les cae la cara de vergüenza de seguir tragando con tanta corrupción? Por moito que insista o PP, ningún dos socios do Goberno se pronuncia a favor dunha moción de censura, aínda que si admiten que a situación é grave. A mí no me gusta nada lo que estoy viendo en la política española. Nada. Podemos incluso da por morta a legislatura. Me parece que la situación para el Gobierno se está volviendo absolutamente insostenible. Pero ningún dos aliados da un paso adiante. Polo momento, optan pola prudencia. Pues vamos a ver lo que encuentran, ¿no? Que investiguen. Y a partir de ahí, pues actuaremos en consecuencia. Os socios sí comparten unha liña vermella. No se pueden permitir situaciones de financiación ilegal, irregular, y eso lo veremos. Si se iniciara un proceso judicial en este sentido, hubiera pruebas y sobre todo una sentencia firme, nosotros pediríamos elecciones. Pedirían eleccións se o PSOE é condenado por financiamento irregular. Vox non quere agardar tanto. Hay que detenerlos y hay que juzgarlos. E Santiago Abascal pide o arresto inmediato de Sánchez e Zapatero. Alfonso Rueda cree que é un clamor a convocatoria de eleccións mesmo dentro do Partido Socialista. O presidente da Xunta ve un Sánchez á defensiva mentres o seu partido vai de escándalo en escándalo. Parece que vive nunha realidade paralela onde parece que todo isto é unha broma, que hai que tomársela a broma, hai que desviar balóns fora e non é unha broma para nada, porque isto, ademais de todo o que implica do punto de vista ético e do punto de vista das posibles responsabilidades penais, é a imaxe dun goberno e o día a día dun goberno que non está gobernando. Eu me pregunto agora mesmo quen está ao timón das grandes decisións que se teñen que tomar dentro do goberno. Reaccións tamén entre os partidos políticos que esta mañá estaban no Parlamento moi pendentes. Xesús. Si o BNG marca unha liña vermella para seguir apoiando o goberno de Pedro Sánchez, que se produza nalgún momento unha sentencia xudicial sobre financiamento ilegal do partido. Para os populares galegos, esa excepción que foi BNG confirma que están dispostos a aturar case toda a corrupción do goberno de Pedro Sánchez. Mentres, os socialistas galegos apenas falan, pero mostran preocupación. O socialismo galego, liderado por un besteiro próximo a Pedro Sánchez, recoñecía hoxe preocupación. Non estou autorizada, evidentemente, para falar deste tipo de situación. Evidentemente, todo o que está acontecendo, non a todos nos preocupa, evidentemente. O BNG marca a súa liña vermella, só pedirá adianto electoral se a corrupción ten que ver co financiamento ilegal do PSOE. Se hai casos de corrupción, hai que apartar esas persoas da vida pública. E se se demostra que hai financiación ilegal do Partido Socialista, igual que no seu momento se condenou o Partido Popular por financiación ilegal coa trama Gürtel, non sei se hicimos a convocatoria electoral. Para os populares galegos non pode haber liñas vermellas cando a corrupción é tal. Non sei que máis precisa o BNG para que as súas liñas vermellas muden, non? Porque cada día van mudando.
A UCO, a Unidade da Garda Civil encargada dos casos máis complexos, xa entraran á sede do Partido Socialista noutra ocasión. Os axentes acudían a Ferraz hai menos dun ano tras a imputación de Santos Cerdán. Son imaxes do 20 de xuño de 2025, cando a Unidade Central Operativa da Garda Civil se presentou na sede do PSOE en Madrid un requerimento de información emitido polo magistrado Leopoldo Puente do Tribunal Supremo. Naquela oportunidade, os axentes clonaron o correo electrónico do exsecretario da Organización dos Socialistas, Santos Cerdán, investigado na trama que salpicaba tamén o exministro de Transportes José Luis Ábalos e o seu asesor, Coldo García. Foi a primeira vez que a UCO accedeu formalmente ás instalacións da Rúa Ferraz, poucos días despois do cese de Cerdán, sinalado nun informe polo presunto cobro de comisións irregulares por valor de entre 5 e 7 millóns de euros. Aquel día tamén foi rexistrada a sede do Ministerio que Ábalos encabezou entre 2018 e 2021, así como a Dirección Xeral de Estradas e a DIF, en busca de expedientes e contratos de obra pública que estaban baixo sospeita. A de hoxe é, polo tanto, a segunda visita da UCO a Ferraz, pero a terceira vez que se rexistra a sede do PSOE. En 1992, cando a unidade aínda non estaba operativa, un grupo de funcionarios xudiciais acompañados de axentes da Garda Civil acodiron ao cuartel xeral socialista por orde doutro xuíz do Supremo, Marino Barbero, que daquela investigaba o caso Filesa, en que o PSOE acabou condenado por financiación irregular das campañas electorais do ano 1989. Pero unha das frontes abertas que máis danan ao Partido Socialista é a investigación contra o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero no caso Plus Ultra. Está acusado de liderar unha trama corrupta. A declaración de Zapatero por organización criminal, tráfico de influencias e falsidade documental ia ser o próximo martes, pero conseguiu un aprazamento ante a extensión da causa. O seu abogado alegou que non tiveron tempo para analizar o sumario completo, 8 tomos con case 4.000 páxinas das que segue trascendendo información. O xuíz sospeita que parte dos 53 millóns de diñeiro público que recibiu a aeroliña Plus Ultra polo seu rescate foi desviado a unha rede de branqueo de capitais internacional para enmascarar operacións ilegais, algunhas relacionadas co tráfico de ouro. Toda esta presunta trama estaría xestionada por Julio Martínez, o empresario amigo de Zapatero e pros investigadores a súa man dereita na rede. No punto de mira está o €500.000 agora bloqueados pola xustiza que lle ingresaron ao expresidente, oficialmente por servizos de consultoría, segundo os investigadores porque utilizaba a súa influencia para beneficiar a organización. Nas últimas horas tamén trascendeu que a Fiscalía de Madrid desabriu expediente a 2 fiscais destinadas na Audiencia Nacional que son citadas nas conversas dos investigados neste caso. Segundo a UDEF, a través delas a trama buscaba influir na investigación xudicial aberta sobre o rescate de Plus Ultra. A estes casos hai que sumar as novidades que poidan dar de sí ese xuízo contra o irmán do presidente do goberno que comeza mañá. A Audiencia Provincial de Badaxoz investiga se a Deputación desa provincia extremeña lle creou unha praza a medida a David Sánchez. Tamén vai declarar o que fora líder do Partido Socialista en Extremadura. Nas rúas de Vigo notase a pegada de 4 días que acumulan de folga do lixo. Os contedores están desbordados, hai malos cheiros e son 1.500 as toneladas sen recoller que se acumulan. Mar. Este que ven é o aspecto da cidade de Vigo hoxe. Estamos no centro, na rúa Carral, e os colectores pois botan fora. Hai bolsas rachadas, lixos parecido polas beiras rúas e o cheiro vai a máis coas altas temperaturas. Hoxe de ben cedo por enriba dos 25 graus e chegaremos aos 31. Recóllense en Vigo aproximadamente unhas 350 toneladas de lixo o día, así que se multiplicamos por 4 a conta xa é fácil. Pode haber na cidade preto de 1.500 toneladas de lixo guindado. O 100% do persoal da contrata municipal da empresa FCC segue en folga e os servizos mínimos recollen en hospitais, residencias e mercados. Eu necesito facer o que quero, facer o que creo que podo facer. Necesito estar activa, necesito porque podo facelo, creo que podo facelo, teño capacidade. María xubilouse como traballadora da sanidade e agora colexiouse como abogada. O goberno reforma a xubilación flexible para persoas como ela que queren seguir en activo e para que poidan facelo como autónomos.
Non é unha pensionista que pasa o tempo no xardín. María xubilouse como fisioterapeuta do Sergas aos 66 anos. Polo camiño estudara Dereito. Agora está colexiada como abogada en Vigo. A ver, que me faltan anos de experiencia, por suposto, pero teño anos de experiencia en outras áreas. E ademais, a mí, a experiencia que eu adquirín e sigo adquirindo durante toda a miña vida, pois é o trato ca xente. O Goberno cambia a lei para que os xubilados que queiran seguir traballando poidan facelo como autónomos. Ata agora só podía ser por conta allea e poderán cobrar unha parte da pensión, como reclamaban os colectivos de autónomos. El 80% de los que están en jubilación activa son autónomos. Porque a cantidade de xubilados que queren seguir en activo duplicouse en 5 anos. Xa son case o 11%. Un marco que no expulsa el talento senior, que quiera seguir aportando, insisto, desde la voluntariedad. Isto me relaxa muitísimo. Levame tempo. O tempo, pois, un día, unha tarde, 2 tardes. Pero é o mesmo. O sea, se me leva máis a abogacía, podo pasar horas. E a idade de xubilación en España vaise estirando. A media pasa agora dos 65 anos. Dende esta mañá xa poden facerse cos bonos Activa Comercio da Xunta. Son descontos de ata 30 euros nos comercios locais, os de proximidade. A mañá volveu ser moi complicada para os usuarios do tren que une Vigo e A Coruña. Unha incidencia en Redondela obrigou a suspender a circulación e centos de pasaxeiros, Alejandro, quedaron tirados. Sí, Marta, unha incidencia que tivo a súa orixe nun enganchón entre o pantógrafo e a catenaria e que deixou sen tensión a toda esa vía. Por unha banda, víronse afectados todos os trens rexionais con orixe e destino á estación de Vigo-Guixar, pero tamén tivo consecuencias aquí nesta estación de Vigo-Urzaiz, un tren media distancia que tiña que sair cara a Coruña ás 8 da mañá, finalmente saiu ás 8:55. Dende o Adif indican que xa está todo solventado, pero iso sí, deixou numerosos enfados e tamén provocaron atrasos e numerosos enfados entre os usuarios. Unha nova incidencia sorprendeu a primeira hora desta mañá os usuarios da estación de tren de Guixar. Sí, esta mañana se cayó una señalética sobre las 8:20, así. Es habitual, sí. Sí, porque veo las colas. De pronto se paró el tren y nos dijeron que teníamos que esperar porque se cayó y había un tren antes que nosotros, entonces teníamos que esperar más y esperamos más de 20 minutos. A avaría que tivo a súa orixe nun enganchón das conexións eléctricas na liña de ancho convencional repercutiu tamén no atraso do tren que sae ás 8 da mañá da estación de Urzaiz polo eixo atlántico. O atraso foi case dunha hora, cousa que os viaxeiros din que se repite a miúdo. Es que me ha pasado, de hecho este año me ha pasado 3 veces, entonces... O alguna vez me ha pasado de quedarme media hora parado en algún sitio muy lejos de mi casa. Y no me parece normal que haya tanta incidencia de retrasos en los trenes. Os usuarios queixanse ademais de que Renfe tarda moito en informar das incidencias e en dar alternativas. Hay veces que justo es casi la hora y suele llegar, sean al aviso de llegar 15-20 minutos tarde. Bueno, llegué media hora más tarde a mi trabajo, claro. Ya mi jefe también está pisado que estas cosas suelen pasar en el tren. O Goberno galego non acepta o texto pactado por PSOE, BNG e Sumar despois do traspaso da autoestrada AP9. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras pon o foco nos recursos necesarios que permitan unha rebaixa efectiva das peaxes. Queremos a transferencia, levamos demandando esa transferencia durante moitísimos anos, pero non a transferencia a calquera precio. Estamos a falar desas bonificacións comprometidas, que por suposto deben ser asumidas polo Goberno Central. Estamos a falar dese incremento do 1% ata o ano 2037, que o compromiso era que asumise o Goberno Central. O que xa está listo é o aeroporto Rosalía de Castro en Santiago. Reabre mañá despois de 35 días pechado por obras, recupera actividade coa pista renovada. E Nuria, con novas conexións internacionais. Sí, todo listo, Marta, aquí no aeroporto Rosalía de Castro para a súa reapertura en poucas horas. O voo inaugural desta nova etapa chegará mañá ás 6 da mañá e chega ademais en un momento especialmente importante, xusto antes da tempada alta e cunha vocación a de reverter os malos datos dos últimos exercicios en que se rexistrou unha perda de en torno ao 30% de pasaxeiros, motivado en parte pola perda de conexións internacionais. Esta reapertura, tras 35 días de peche total por reformas, chega ademais cunha oferta
internacional reforzada. Principal novidade é a conexión que vai unir este aeroporto Rosalía de Castro de Santiago con Nova York, que vai sair mañá ás 10 da mañá, o primeiro dos voos. É unha conexión que vai estar operativa ata o 21 de setembro, que se vai operar os luns, xoves e sábados. É a principal infraestrutura aeroportuaria de Galicia que se reforza cunha oferta máis internacional, ata 12 destinos no estranxeiro e a novidade da conexión directa con Nova York. Vai marcar un antes e un despois de la Bacolla, tanto para o turismo receptivo, é dicir, por norteamericanos que se veñan a Galicia a disfrutar da nosa gastronomía, da nosa cultura, das nosas praias, do noso turismo, pero tamén, por suposto, dos galegos que teñen unha conexión directa, cómoda. Novos voos que buscan poñerlle freo á caída de viaxeiros dun 30% no primeiro trimestre deste ano. O aeroporto renóvase cunha pista reforzada, unhas obras que obrigaron a pechar a terminal e trasladar as operacións á Coruña. Aquí muy práctico, de aquí vamos a Las Palmas y Las Palmas Lanzarote estupendamente bien. Alvedro pasou con moi boa nota este mes de, bueno, digamos que de peculiar, non? Pero de todos os xeitos é maravilloso que Santiago volva a abrir, que volva a operar, é unha boa nova en xeral para o mundo das viaxes, para todos os galegos. Así o pensan Sara e as súas amigas que celebran a fin de curso cunha viaxe a Tenerife. Son de Santiago e a súa ruta vai ter saída na Coruña e regreso en Santiago. Xa o sabíamos, pero pensamos que iba a abrir. Abrirá, non? Abrirá mañá a 6 cos primeiros voos do día e o obxectivo de superar a marca dos 3,5 millóns de viaxeiros. Pois sueltas algún insulto a alguén, sí. Ou faz algún gesto así despectivo, sí. Nos volvemos máis agresivos na carretera, porque sempre andamos apurados. Que che poñen un pouco nerviosa e a verdade é que che sale un pouco decir, non pitar non, pero, bueno, insultar un pouco internamente ás veces sí. Ata a persoa máis tranquila pode perder a paciencia ao volante. Hoxe soubemos a través dun estudo que 3 de cada 4 condutores se declaran agresivos. Pero ollo, porque esas reaccións explosivas como insultar ou manobrar sen pensar aumentan os accidentes de tráfico. Un atasco ou outro vehículo que nos amola na estrada e damos a bucina ou mesmo insultamos. Pero que faz? Ou hai que ir despacio? Ou non ves a señal? Ou cosas así, eso sí. Fai tempo que non insulto, pero en algún momento seguramente sí. Ahora estou bastante controlado. Menudo, bueno, vou dicir unha palabra, tamén menudo gilipollas, porque é o máis bonito, cariñoso que din. Eu vexo sempre polo retrovisor, vou mirando e sí que vexo como van, acércanse moitísimo ao vehículo de diante, non deixan as distancias de seguridade. O 75% dos condutores admite que se pon agresivo ao volante e un 10% mesmo afirma que estivo a piques de chegar ás mans. Que non é normal? Sí, non é normal, pero que é así existe, sí, claro. Pero sabemos perfectamente que ben non está. O estrés, as prisas, o contrarreloj, todo é iso. Onte ben é moito máis fácil, se tiveras que facer a cara iba a ser máis complicado. Perder a calma mentres conducimos aumenta un 30% a posibilidade de sufrir un incidente. Ese nerviosismo, ese malestar e ese enfado vai a xenerar peligro. O sea, sin duda, peligro, golpes, colisións en glorietas. Así que ante os agravios na estrada, respirar fondo sae moito máis barato que pagar un farol escachado. Pedro Sánchez sae satisfeito da súa reunión co Papa. O presidente do goberno cree que o pontífice é a guía na loita contra a inxustiza. Mantiveron un encontro de 45 minutos para preparar a visita de León XIV a España en 10 días. O presidente destacou a sintonía co Papa en temas como a inmigración ou a intelixencia artificial. Javier de Novo. Sí, Sánchez dixo que a voz de León XIV é como unha brúxula moral contra a injustiza e que é unha figura que desafía a lei da xungla que parece imperar no panorama actual. Con respecto á intelixencia artificial, dixo que precisase dunha regularización ética e con respecto á migración, agradeceu o papel do Papa con respecto aos máis necesitados. Por outro lado, o Vaticano dixo que tamén falaron da necesidade de que haxa respeto recíproco entre Igrexa e autoridades á hora de afrontar cuestións que requiren colaboración entre ambos. O presidente do goberno chegaba ao Vaticano minutos antes das 9 da mañá. É a primeira vez que se reúne con León XIV e faino a uns días da visita do pontífice a España. Foi un encontro longo duns 45 minutos do que o presidente destacou a boa sintonía co Papa.
Ha sido, yo creo que un encuentro muy valioso, con una cierta sintonía. Conversaron sobre a intelixencia artificial, a paz e a inmigración. Yo creo que su voz es una brújula moral en la lucha contra la injusticia. Sánchez dixo que será unha honra recibir o pontífice en España despois de 15 anos. Estará en Madrid, Barcelona e as Canarias. Unha visita que poderán seguir pola Televisión de Galicia. Haberá programación especial toda a semana da visita. Andalucía segue loitando contra o incendio que lle afecta ao Parque Nacional de Doñana dende o domingo pasado. A boa noticia é que esas lapas están xa estabilizadas. Os medios traballan arreo alí para tentar salvar unha das áreas naturais máis importantes de España. O incendio declarado este domingo no Parque Nacional de Doñana quedou estabilizado a últimas horas deste martes, segundo informou o conselleiro andaluz de Presidencia. O lume afecta o lugar do Rincón del Membrillo, no concello onubense de Almonte. Os primeiros cálculos apuntan a que puideron queimarse unhas 400 hectáreas desta zona de enorme valor ecolóxico. Confiamos en ese sentido en la capacidad de regeneración de la zona y desde luego dentro de esta área afectada existen islas de vegetación que han resultado sin daño. Un centenar de bombeiros forestais e 10 vehículos continúan traballando no lugar ata conseguir o control total do lume. Uns traballos que se están vendo dificultados polas altas temperaturas que se rexistran na zona, o vento e a especial configuración do terreo que impide utilizar maquinaria pesada. Desde que comezou a arder, o incendio de Doñana obrigou a mobilizar máis de 400 persoas, 19 autobombas e unha trintena de aeronaves. Non axudan nada as altas temperaturas a sufocar este incendio de Doñana. Altas temperaturas que se repiten tamén aquí en Galicia. Ourense vai acadar hoxe os 36 graus de máxima. Tamén en Monforte. En Tui os termómetros poden chegar aos 34 graus. E atención ao norte, que non estamos afeitos, pero en Viveiro esa temperatura tamén se pode dar. 34 graus esta tarde. Con esta calor medra o risco de incendios. A partir deste venres quedan suspendidas todas as queimas agrícolas para os particulares. Xon Pereira. Sí, temperaturas que, por exemplo, aquí en Ourense poden chegar aos 37 graus e vanse manter en niveles altos durante os vindeiros días. Hai xa que logo un elevado risco de incendio, así que a Xunta vende a anunciar que vai volver prohibir realizar queimas de restos agrícolas e forestais a particulares. Unha medida preventiva que entre en vigor pasado mañá venres e vaise manter mentres o tempo non cambie. Este domingo remata o prazo para ter limpas as leiras nunha faixa de 50 metros ao redor dos núcleos de poboación. Os propietarios que non rozaran poden enfrontarse a importantes sancións económicas. Mapa en man comproban os labores de roza que se haga está a levar a cabo na contorna da aldea de Casares, en Carballeda de Avia. Rondan as 3 hectáreas de parcelas nas faixas secundarias e temos contratadas preto de 2 hectáreas, o resto, a maioría están limpas, tratar de protexer o núcleo rural, de acordo, dunha posible achegada dun incendio, facendo unha faixa ao redor de 50 metros de ancho. Trátase dunha parroquia priorizada, por iso poden contratar os servizos de Seaga con prezo tasado. En Galicia hai 276, son zonas especialmente castigadas polo lume. Sí, no 2017 asolou todo e agora o ano pasado pois volveu a remeter. Están facendo a franxa esta perimetral que é moi importante porque se non se limpa o lume ben. Os propietarios teñen a obriga de ter limpas as leiras nunha faixa de 50 metros ao redor dos núcleos de poboación antes do 31 de maio. E as que non estén limpas empezarase a notificar aos propietarios dándolle un plazo de 15 días. Se non o fan, poden enfrentarse a sancións de entre 100 e 1000 euros no caso de infraccións leves. Estas faixas secundarias non teñen que estar desbrozadas, digamos, para que non se sancionen, senón teñen que estar xestionadas para evitar que os lumes cheguen ás casas, para evitar que os servizos de incendios, cando veñan aos lumes, podan chegar hasta o lume. Concienciación para tallar as graves consecuencias dos incendios forestais.
Pois dúas furgonetas dotadas cos últimos avances tecnolóxicos súmanse ao dispositivo da Xunta na loita contra os incendios. Son vehículos que se empregarán como postos de mando avanzado para seguir mellor os lumes. Adquiríronse no marco dun proxecto europeo no que tamén participan Francia, Portugal e outras comunidades españolas que hoxe asistían á presentación na base aérea de Verín o Imbra. É un aeródromo transfronteirizo de defensa contra o lume. Veamos aí un intre como no norte de Lugo poden superar amplamente os 30 graus, están en aviso amarelo por calor. É a primeira vez que ocorre a estas alturas de ano, Xoel. Sí, non é para menos, Marta. De feito, desta hora topámonos aquí en Burela, alrededor dos 28 graus de temperatura, pero é que a sensación térmica é xa de 30 graus, uns valores nada habituais para estas épocas do ano, onde os valores normais na Mariña se acostuman situar entre os 9 e os 21 graus de máxima. Por esta situación anómala, como dicimos, Meteo Galicia ven de activar dende hai tan só uns minutos, dende as 3 desta tarde, ese aviso amarelo por temperaturas, un aviso que se vai prolongar ata as 9 desta noite, que, como dicíase, a primeira vez que se activa nun mes de maio nesta zona da Mariña. Ese aviso por temperaturas, en calquera caso, esténdese tamén a outros puntos da nosa comunidade, como son o sur da provincia de Lugo e tamén a Conca do Miño, tanto en Ourense como Pontevedra. Hai que dar conta tamén de outros avisos, tamén de nivel amarelo, pero neste caso por tormentas, que se van estender a comarca de Valdeorras e tamén as montañas orientais. Episodios de calor como este son consecuencia do cambio climático que en Galicia se quere atallar cunha alianza de toda a sociedade. Entre as iniciativas están programas pros estudantes como estes dun Instituto da Coruña que visitan empresas concienciadas coas medidas de sostibilidade. Acompañounos neste caso esta mañá Alfonso Rueda. Nunca me imaginé, después de estar haciendo estas prácticas, verme tan metido dentro de un mundo laboral, y creo que es una gran oportunidad para saber hacia dónde puedes orientar tu futuro. Eso lo estamos haciendo con muchísimas empresas. Ahora mismo la FP Dual en Galicia tiene casi un 100% de inserción laboral, que eso no se da en casi ningún sitio. A Princesa de Asturias vai presidir por primeira vez canda os reis o desfile do Día das Forzas Armadas, que se vai celebrar este sábado en Vigo. Os militares realizan os seus últimos ensaios pro acto central de homenaxe á bandeira, un desfile na Avenida de Samil en que participarán case 4.000 membros dos tres exércitos e da Garda Civil e poderán ver en directo na televisión de Galicia este evento, este sábado, ás 12 do mediodía é a cita. Felipe VI xa estará en Vigo día antes para a revista naval do venres, que irá seguida dunha demostración de capacidades aeronavais que a Televisión de Galicia tamén lles vai retransmitir dende a praia de Samil en directo. Por favor, abandonen el hemiciclo y sigan las instrucciones que les irán dando los equipos de emergencia. Muchísimas gracias. A sesión do control ao Goberno interrompeuse esta mañá cun simulacro de evacuación do Pleno do Congreso. Deputados, persoal da Cámara e xornalistas foron conducidos ao exterior do edificio pola Porta dos Leóns, que só abre cando están os reis no comezo das legislaturas ou unha xornada de portas abertas. Todo transcorreu con normalidade. A ministra de Sanidade, Mónica García, defende a capacidade de España para afrontar emerxencias sanitarias despois da crise do antivirus. Cuando hay vidas en juego, España no mira al otro lado. España da la cara, España actúa, España se hace cargo, actúa de la mano de la mejor combinación posible, la ciencia, los servicios públicos y la solidaridad. Todas as alarmas saltaron na República Checa despois da morte dun neno de 3 anos por difteria. É unha doenza que se daba por erradicada. O pequeno non estaba vacinado. Moitos daban a difteria por desaparecida en Europa grazas aos programas de vacinación masiva durante o século XX, pero a repunta de contaxios descobre unha nova realidade. En Europa pasouse de alrededor de 20 casos no 2020 a alrededor de 250-300 casos no ano pasado. Non son moitísimos, pero claramente hai un aumento destes casos. En algúns países está incluso a circular de xeito persistente o patóxeno. O que pasa que, como temos en xeral coberturas vacinais moi elevadas, os casos seguen a
ser excepcionais, pero é un aviso a navegantes, non? A morte hai uns días dun pequeno que non estaba vacinado pon en entredito as teorías antivacinas. Sucedeu na República Checa, onde non se reportaban mortes infantis por difteria dende hai máis de 50 anos. O virus reapareceu no país hai 2 anos, primeiro con 6 casos. O ano pasado xa foron 14. Este triste caso non debe alimentar o medo, pero si ten que alimentar a nosa memoria e a nosa responsabilidade. Unha responsabilidade que ten que ser colectiva. En España temos na memoria o pequeno de Olot falecido no Valdebrón no 2015. Aquí na última década diagnosticáronse uns 15 casos, a maior parte deles importados de outros países. O que temos é que ser conscientes de que é unha enfermidade moi grave, é unha enfermidade que se pode previr por vacinación e se deixamos de vacinar, esas enfermidades volven e afectan os de sempre, os máis vulnerables, empezando polos rapaces. A estas alturas de ano, as comisións de festas botan contas para saber como financiar as celebracións e poñen a andar o maxín para conseguir fondos. Así foi como en Narón e en Lalín decidiron facer unha rifa cun premio ben especial. A Comisión de Festas da Gándara presenta o coche descapotable de 180 cabalos que van sortear na mesma praza onde se vai celebrar o Santiago Apóstolo de Narón. Un Saab 93, un 1800 turbo, de 180 cabalos, e vai a ir con garantía de 12 meses, entregarémolo, salar rifas das 4 últimas cifras do cupón do día 26 de julio, o último día das festas. A idea desta última rifa xurdiu na conversa dun bar e parece que está tendo boa acollida entre a veciñanza. O coche era meu, sí. É un día aquí de noite con esta xente da comisión, pois falando, que eu quería vender, e dixen, pois xo compramos e o sorteamos para as festas do Apóstolo. Pois perfecto. La idea en general en el barrio tuvo aceptación, hacía mucho que ninguna comisión sorteaba este tipo de cosas y bueno, pues eso, una novedad, digamos. Y sí, a la gente le gusta la idea del descapotable. E non son os únicos. En Lalín, a organización da festa do Mexillón de Soutolongo rifa este Mercedes clase A de gasolina para financiar o evento. O prezo da rifa é de 4 euros e sortease o 29 de agosto. Dende hoxe, os maiores de 60 anos poden solicitar praza no programa Benestar en Balnearios da Xunta. Van poder gozar de estadías en réxime de pensión completa ata en 15 establecementos da comunidade con augas termais e tratamentos. En total, nesta edición ofértanse 1.300 estadías. Os interesados poden inscribirse ata o 26 de xuño. Galicia tamén é a comunidade de referencia a nivel nacional e a nivel tamén internacional donde hai as mellores aguas termais. Polo tanto, os maiores que viven en Galicia teñen a oportunidade de continuar descubrindo a nosa comunidade, descubrindo a nosa terra e a etapa perfecta para coidarse. Pois contolles que despois desta calor o que vai chegar a avanzada tarde, sobre todo nesas zonas de interior, serán tamén esas treboadas. E ollo porque non só temos aviso por temperaturas máximas, xa saben, na bacía do Miño, no sur de Lugo ou na Mariña, por riba deses 34 ou 36 graus, incluído tamén a bacía do Miño seu paso pola provincia de Pontevedra, senón que tamén temos aviso por eses trebóns. De novo, as zonas de montaña e boa parte, senón toda, a provincia de Ourense. Así que agardamos de novo eses chubascos por mor desa inestabilidade durante esta tarde. De todo falamos en canto remates e Bicos Deportes. Este é o único exemplar de oso panda branco coñecido no mundo. Vive no Parque Nacional do Panda Xigante na China e descubrírono en 2019. Estas imaxes captadas entre 2024 e este ano proporcionan unha grande información aos expertos sobre a supervivencia e a adaptación deste extraordinario oso albino. Momento de ir ata o plató de Hora Galega. Hoxe ides falar dos roubos que sofren os maiores, Quique. Ola Marta, con moito desgusto. Onde sabíamos dunha muller que roubaba e maltrataba a maiores dependentes en residencias de maiores, e hoxe sabemos doutra muller que roubaba a mulleres e se cuidaba nas súas propias casas. Podemos estar as familias un pouco máis atentas e evitar estas cousas? Falámoslo hoxe no Hora Galega, comezamos a 6:20, encantadísimos de que pasen a tarde con nós.
A celebración do día de Pentecosté no Panteón de Roma deixa cada ano un auténtico espectáculo. Hai a tradición de que ese día os bombeiros deixen caer milleiros de pétalos de rosa dende o óculo do monumento, unha imaxe que representa o descenso do Espírito Santo en forma de linguas de lume. Así rematamos. Moi boa tarde.